Tino Fernández expoñía esta mañá as liñas básicas que rexerán a súa campaña de cara ás eleccións municipais que se celebrarán na primavera do vindeiro ano. O PSOE apostará pola igualdade aplicada a distintos eidos. En primeiro lugar, as políticas sociais, que consideran erosionadas. Ha habido una situación de erosión de un sistema social, de asistencia social que se constituyó, que se creó por concejales socialistas y que se ha visto erosionado, ¿no? No solo por la falta de medios humanos, sino también por una deriva en la política social que incluso llevó al alcalde en su momento a cambiar a la persona responsable del ámbito social, ¿no? Creemos que ese tiene que ser un eje fundamental de actuación, ¿no? Igualdade tamén en canto ao territorio, para o que reclaman un reequilibrio en canto aos investimentos. Se necesita que este modelo de ciudad, de que todos estamos orgullosos, en el cual nosotros hemos participado, hemos sido copartícipes en su implantación y en su gestión, se extienda más allá de lo que es la almendra de Pontevedra, ¿no? Vemos a lo largo de este mandato cómo se repiten obras en zonas centrales de la ciudad, mientras que hay una crispación evidente en otras zonas periféricas de Pontevedra. Engaden tamén entre as súas propostas a adaptación da política fiscal municipal aos novos tempos e a axilización da xestión tanto política como administrativa do Concello. Hai una serie de cuestiones que se han visto anunciadas durante o en varias ocasiones, pero que luego no se han visto materializadas porque ha habido una parálisis de gestión desde el punto de vista político-administrativo importante, ¿no? Y eso hay que darle para adelante porque los mandatos non son solo del último año, sino que son o abarcan los 4 años, ¿no? Hemos perdido 3 años y creemos que es necesario darle un empuje también a eso. Outros temas que se abordarán no programa electoral, que será coordinado polo deputado Guillermo Meijón, son a necesidade da implantación do transporte urbano metropolitano para aliviar o tráfico da cidade e o aumento dos aparcadoiros disuasorios, así como a implantación das vías sanitarias. Nosotros creemos que es una cuestión de respeto y de dignidad hacia los enfermos, hacia las personas que tienen que utilizar las ambulancias, que no pueden llegar dando botes a Montecelo. Eso es absolutamente inasumible para una persona que lleva con un politraumatismo, para una persona, una señora que va embarazada a punto de dar a luz, a una persona con una vía o con un infarto, ¿no? Hay que tratarlas con mucha más dignidad. Hoy en día hay posibilidades de utilizar reductores de velocidad diferentes a los lombos que permitan que esto no se convierta en un circuito de carreras, pero que permitan también llegar con más dignidad a Montecelo, ¿no? O candidato socialista tamén apuntou temas que abordará inmediatamente en caso de ser elixido alcalde, como son o traslado consensuado de Ence ou a mellora das comunicacións co resto da provincia. Sacar a Ence de, ou intentarlo por lo menos, sacar a Ence de la ría es un asunto básico dentro de nuestra propuesta y hacerlo además de forma consensuada, de manera que se trate de un traslado. Sobre a situación actual na corporación municipal, indicou que as relacións co BNG melloraron no último ano, o que axuda a chegar a acordos que favorecen os cidadáns. Somos dos formaciones serias, dos formaciones con diferencias importantes, pero también con puntos de encuentro, que hemos cogobernado en Pontevedra y en otras ciudades de Galicia, incluso en la comunidad autónoma, y que también hemos aprendido que Pontevedra merece el esfuerzo de llegar a acuerdos para sacar adelante temas importantes, ¿no? A candidatura para as municipais completarase en marzo ca elección dos postos do 2 ao 25 por medio de primarias abertas, nas que se presentarán listas paritarias de 12 homes e 12 mulleres.